Pois eu estou moi contenta, encántame, sorprendida agradablemente de ver tan boa xente deste país, activistas sociales da miña xeneración, da transición, da pérdida, da derrota da transición, xente xove que vexo nos foros de Marea que encántame veros e escoitaros, e boa xente necesaria para o país. Non imprescindible, que os xóvenes están que arrasan, pero sí necesaria. A min, o foro para que va a servir? Pois si sirve para isto, para que xente que estuvemos en trincheras variadas nos volvamos a ver e pensemos que é necesario sumar esforzos para construir unha alternativa que eu non vou a definir porque creo que xa está suficientemente definida para esta praga que temos que nos está gobernando, estaría ben. Eu estou participando en todos os foros, ois, é pesadiño, hai que ter, verdad, moito ánimo, non? Que dicía un amigo aí, decía, estamos en segundo de plastilina, en algún sitio, pero hai moita boa xente que pensa moito, ten metodoloxías novedosas, arrastra unha parte da xuventude que nós non fomos capaces de arrastrar durante moitos anos, e a miña experiencia é que fai 10 anos, eu son activista social desde antes de antes, ibas a unha asamblea e explicabas que isto era un problema da época de Margaret Thatcher, decían, xa está radical. Vas agora e dices, ois, tanto de sanidade, tanto de educación, hai que cambiar o goberno, está en cuestión a democracia, o TTIP está aí, e enténdense, o isto é a hostia, que se diría, perdón, que eso está moi ben. E unha oportunidade que creo que temos que aproveitar. Donde? No terreno de xogo está construído, que non é o noso, que construíron eles, que chamanlle confluencia na asamblea e metodoloxías modernas de debate, pois ese é onde temos que estar. E o día 15 é ir e participar e aportar nos foros onde se plantean os programas, claro, ese é o noso espacio. Porque eles non o ganaron, pois temos que incorporarnos. Cambiaron os tempos, estupendo, a por elo, e non hai que derrotarse nunca.